salir en todo. Perdón, por favor. Gracias. Yo fui a la fiesta. Que nos ensiñaches a amar aos demais como a nós mesmos, ensina. Industrias agroalimentarias como os balseiros, o señor director do Bacal, geográficas protegidas, ternera gallega e vaca galega boi galego. Para comenzar, imos A ternera gallega está tan boa que xa non vos vou falar eu. Vai vos falar ela na vosa boca cando a probedes. De carne é a principal actividade económica e axuda a manter o medio rural e a loitar contra o despoboamento. Presidente da Ternera Galega, sei que hai moitas persoas máis protegidas, algo esbozo no lineal do libro que se acaba de publicar. Se é por cuestións que non ven agora o caso, quedoume no camiño. Un saúdo para todas as persoas presentes e unha aperta. Parto de vacío, en Galicia sabes que facemos la carno caldeiro, non? Pois agora estamos sacando pezas que son, hablamos... Entón, isto é a carno caldeiro? Sí, o que se usa normalmente para carno caldeiro. Está na falda da ternera. A res está todo aí, pero hai diferentes usos. ¿Cómo se llama ese compañero? Joel. Traballamos dunha determinada maneira, pues poden estar moi bons na parrilla, non? A veces temos o churrasco para ver, bueno, que son na falda da ternera. Aí temos... Despois temos a llana, que saltamos a carne justo debaixo do baixo da paleta. Ese músculo está super tierno. E lle pasa a llana, e dentro ten un músculo que está super. Isto é un sabor espectacular. E é máis barato? A terceira parte. Importante atemperar as carnes tamén. Tamén está. Vamos poñer en petición. Compañero, vengo yo todo. Empezáis hoy el libro. Sí, empezáis hoy el libro. Nacido el 4 de julio. Reflicte perfectamente a potencia, o prestixio e a proxección dun dos produtos galegos que fai nos sentir máis orgullosos, a nosa excelente carne. Viva a ternera galega! Por lo tanto, moitísimas gracias, Jesús, por seguir dando todo isto. Conta con nós. Todo de acordo co delegado do goberno, todas as administracións temos que facer ese esforzo, por eso falaba de trascender cores políticas e tempos. Es que a Xunta de Galicia estivo hai pouco tempo con fondos propios que eran os máis áxiles para poder darlle axudas aos produtores cando máis falta facieses, 12 millóns, a Estrategia Galega da Carne, todo o que ten que ver co fomento deste sector, da nosa calidade, de todos os proxectos que emprendades, van ser bons para Galicia, sen ninguna dúbida. Por lo tanto, eu veño aquí a comprometer, a parte de dar a noraboa por esta magnífica sede, a comprometer o apoio da Xunta de Galicia, da Xunta actual e, dende logo, deixar un mensaxe para o futuro. Quen se teña que encargar terá que facer o que fixeron os do principio, o que estamos facendo agora e o que teñen que facer os do final.